O alcohol e as drogas fixeron perder 418 puntos dos carnes de conducir no Barbanza nun só ano. Os datos da DXT volven poñer o foco na concienciación e nos controis ao volante. Os datos corresponden ao ano 2024 e recollen as sancións con perda de puntos nos concellos da comarca que figuran nas estatísticas da Dirección Xeral de Tráfico. O alcohol foi responsable de 274 puntos retirados e as drogas doutros 144. En total, 418 puntos menos nos carnés por conducir baixo os efectos destas sustancias. É preocupante, claro. Hai moita imprudencia, entonces é normal que multen, porque senón sería unha guerra nas calles. O coche hai que respetar as normas, para iso están. Home, sí, porque debería haber cero. Pero non todos consideran que a cifra sexa especialmente elevada. Hai quen entende que, tendo en conta o número de concellos, deberían producirse máis sancións. Tampouco lo veo como unha alarma social como pode haber en outros lugares. Non me parece unha cifra preocupante porque tiñan que sacar máis puntos. Son poucos, me parece a min, Onde si existe coincidencia é a hora de sinalar o comportamento dos condutores. O consumo de alcohol ou drogas ao volante segue sendo visto como unha conduta especialmente perigosa, tanto para quen conduce como para o resto de usuarios da estrada. Eso vai derivado ao botellón, ao alcohol, todo eso. Casi todos esos que lle puxeron os puntos probablemente foi polo alcohol. Ten que corregirse, non pode nin beber nin drogarse. Senón non pode conducir o coche, está xogado ca vida dos demais. Pois o mesmo, a beber, a drogarse e a non ser responsable, basicamente. Cando colles o coche hai que facer as cousas ben. A estatística deixa unha concentración especialmente elevada en Ribeira. O concello suma 386 dos 418 puntos retirados por alcohol e drogas no conxunto dos municipios con datos, máis do 90%. Entre os veciños hai quen relaciona esta concentración coa actividade nocturna e coas festas, pero tamén quen reclama unha maior presenza policial. Pois moita festa no verán, pero hai que pôr máis vigilancia. Eu penso que sí, de feito na zona onde vivo eu, a velocidade parece un circuito eso. A percepción sobre os controis tamén é desigual. Algúns consideran que a concienciación aumentou con respecto a décadas pasadas, aínda que iso non sempre evita que se conduza despois de consumir alcohol ou drogas. Yo supongo que debe estar más concienciada que en los años 90, o 80, o 70, donde no había ninguna conciencia del asunto. Está concienciada, pero non fai. Eu penso que máis concienciación hai, pero as idades son as idades. Quizáis aos 18, aos 20 anos, pois vas coa cabeza un poquinho, como vais. Aínda que tamén hai quen mostra opinión contraria respecto á concienciación. Non é consciente, non, senón non facía. Algún así e outra non. A xente xoven, non se está concienciando moito, pero a xente maior, sí, de mediana edad, porque os que son xa maiores xa nada. O que bebe a diario xa lle dá igual. E hai quen reclama máis controis, especialmente polas noites e durante as fins de semana, ao considerar que a presenza policial pode axudar a previr estas condutas. Hai menos puestos de control de alcoholemia e cando encontras un hai só dous agentes facendo un control de alcoholemia. Eu creo máis, porque hai xente no Senorense, pois temos moitos máis controles de alcoholemia, tanto os fines de semana como pola semana. O mellor na ciudad, por fan 3 puntos diferentes da ciudad, pois 3 ou 4, e despois a parte nacional tamén fai moitos controles de drogas e todo. Aquí eu levo 6 anos vivindo aquí e non vin tantos controles, en 6 anos só me pararon unha vez. 418 puntos menos nos carnés por alcohol e drogas nun só ano, unha cifra que volve poñer sobre a mesa a importancia da responsabilidade ao volante, da prevención e dos controis para evitar que o consumo de sustancias remate nun accidente.